Cando pensamos nas artesanías ancestrais galegas, sempre pensamos na cerámica, pensamos nos canteiros, pero nunca están os artesáns de instrumentos. Cando a música, despois do idioma, é a grande obra colectiva de todas as culturas, non? A construción de instrumentos ahora mesmo en Galicia é un suceso inédito. É dicir, non pasa na Península Ibérica, me figuro que en media Europa, o que está pasando aquí. Hoxe, os constructores daqui de Galicia somos un referente en toda Europa na construcción de instrumentos. E, evidentemente, ter unha cita anual ineludible para iso, para min é clave. Cando comezamos ca primeira mostra, non éramos moi conscientes do que estábamos montando, nin do que significou para o mundo da construción dos instrumentos. Hoxe somos moitísimos máis e, bueno, para min a mostra de Pardiñas realmente está consolidada como a mostra máis importante de toda a península. Eu son Xaneco Tubío e eu fun o impulsor, o que iniciou a mostra de instrumentos de Pardiñas. Esta mostra organizouna desde os inicios a Asociación de Gaiteiros Galegos, con moita ilusión e sin moita idea do que íbamos montar, pero dende entón é a Asociación de Gaiteiros Galegos a que organiza e é, digamos, que a festa anual da asociación. A mostra saiu de que eu, un par de anos antes, xa fora a Feira de Artesanía de Pardiñas, que se sigue facendo unha feira de artesanía en xeral, todo tipo de artesáns. Pero claro, decatábaste que nas feiras ao uso, unha persoa, un luthier que fai instrumentos, pois ao final non fai feira, é dicir, non, ten que haber un músico que para poder probar o instrumento, para saber se funciona, para mercalo. E foi onde falábase naquela altura moito do Festival de Saint-Chartier, do Festival de Lorient, aqueles que había en Francia, e un pouco todo ese conxunto de cousas levounos a tratar de facer a mostra ali. En Pardiñas porque eu xa daquela tiña relación con Alfonso, daba clases na Asociación Cultural Xermolos de percusión e de pandeireta, e foi así a aventura como a iniciamos. Bueno, foi unha maravilla, non? A mostra de instrumentos para min é o corazón, a alma do Festival de Pardiñas. O Festival de Pardiñas é sobre todo encontro e comunicación, porque todas e todos os que imos a chegar ao mellor que somos e sabemos. E entón, pois, grazas a ese contacto, a esa comunicación, pois tivemos esta lotería, este agasallo de poder organizar e colaborar con eles, ter o que foi a primeira mostra deste tipo de música tradicional en toda a península. Ora xa hai máis, pero a primeira foi esta. Fixemos esta primeira mostra, como xa dixen antes, que nunca en Galicia se fixera tal cousa, non? O feito de xuntarse 15 artesáns de toda a xeografía galega, tanto de gaitas, percusións, instrumentos de corda, zanfonas, en definitiva todo o espectro de instrumentos que se construen no país actualmente é interesantísimo e moi importante, xa que temos moi pouca relación entre nós de poder falar desos intríngulis que ten a construcción de
instrumentos, non? Eu son Oli Xiraldez, son constructor de frautas e gaitas. E eu me acordo que no ano 93, eu debe ser no verán ou no outono do 93, fixécheme unha visita, estaba eu montando o Obradoiro, eu no 93 montei o Obradoiro, e vi o Xaneco ver o Obradoiro e contou eso, mira, queremos facer unha mostra de artesáns do país, de instrumentos de música do país. E, bueno, pues de cabeza. Eu iba a visitar os talleres porque, de paso, eu interesaba ver como os outros tiñan o taller montado, o que facían, e sobre todo si quería pulsar se o mellor era unha idea dun rapaz novo que estaba un pouco querendo facer cousas que ninguén demandaba, non? E a verdade é que recordo moi gratamente a acollida de todos e o poñerse todos mans á obra, non? A axudar. Tamén, cando falamos tanto Xermolos como a Asociación de Gaiteiros de facer esta mostra, que esperemos que teña moita continuidade, parecenos interesante que seña unha cita anual para todas aquelas xentes que se dedican á música tradicional, non? A música galega, que de algún xeito enseñan gaiteiros, percusionistas, zanfonistas. En definitiva, eso, toda a xente que nos dedicamos a este método de expresión cultural tan nosa como a galega, non? A idea tamén que nos movía era ter un punto de encontro, os artesáns e os músicos, e romper aquel tabú dos vellos artesáns, dos secretos do oficio, de non che enseño isto porque vasme joder a clientela. Digamos que foi feita con esa abertura de mente de dicir, bueno, aquí temos que traballar no colectivo e traballar todos xuntos. E a verdade é que algúns coñecíos, outros non, simplemente chamalos por teléfono e eso. Recordo que ao vello Seivane que tuven que ir como 2 tardes ou 3, tuvo que analizarme a ver se era un tipo serio ou non, e ao final quedamoslle moi agradecidos porque deu o pregón da primeira mostra. Boas tardes, amigos artesáns, e boas tardes, amigos gaiteiros, porque eu tamén fui un gaiteiro, hombre. Así que, polo tanto, encontro-me contentísimo aquí con todos vós. E foi unha festaza, creo que o pasamos de maravilla, que foi moi ben acollida pola xente que viña a Pardiñas e polos músicos en xeral, e cada ano foi medrando. Eu creo que, sobre todo, no largo do tempo se creou un espírito Pardiñas, sobre todo entre o colectivo, entre a xente do oficio, entre os artesáns. Antes de Pardiñas había un misterio, e en cambio en Pardiñas sempre estamos contándonos: e ti como fas para furar? E ti como atas? E ti onde mercas as peles? Ti... É dicir, creouse unha dinámica entre obradoiros máis de gremio e de colectivo que de competencia. Chámome Germán Arias, son natural daqui de Barbadelo, dunha aldea aquí do concello de Sarria. E no ano 93 montei aquí o taller en Sarria. O primeiro ano que eu tiña o taller non fun a expoñer, fun a ver como era e tal, e a partir do segundo ano xa fun sempre a expoñer. Bueno, a primeira mostra eu recordo con moitísimo cariño, porque éramos pouquiños, estábamos xuntos, comíamos xuntos. Bueno, a verdade é que se creou un grupo así de xente que nos dedicábamos a isto, todos bastante novos, que bueno, 30 anos despois aí estamos. Nas primeiras era moi entrañable porque, bueno, viña o como se chama, o Chicho montaba a hamaca ali entre os dous carballos e quedaba de fondo do escenario. De fondo do escenario
o home ca maca, non? Despois, os primeiros anos traíamos cada quen a comida típica da casa, montábamos unha merenda ao estilo das vellas romerías que había no país. Guardábamos os instrumentos no igrexa, campanario. é verdade. Dentro da igrexa. Sí, no sacrilegio. Chamáballe o sacristán que nos abría, chamáballe a Xaneco e dicía isto que veña, hasta que non veña Faneco non abrimos aquí. O Faneco, entón quedoulle Faneco. Guardábamos na igrexa, sí. E despois, non había vigilancia nocturna tampouco, que é unha cousa que, ahora temos o recinto pechado, hai unha vigilancia, unha serie de cosas. Eu me acordo que tíamos que recoller, guardamos cosas na igrexa, e resulta que a xente que iba ao festival despois dormía nas jaimas, bueno, non nas jaimas, eran uns toldos. As carpas, sí, daqueles toldos. Ademais, todo o peso da organización o levaba a Xaneco desde a Asociación de Gaiteiros, pero a partir do terceiro ano, cuarto ano, xa nos liou a algúns dos que participábamos para repartir un pouco o cheo. Dixo Xaneco, eu planto, ou ven alguén a axudarme, ou non facemos máis pardiñas. E acórdame que facíamos reunións anuais itinerantes polo país. Eran reunións de moito traballo, chegamos pola mañán, eran reunións moi longas. Sí, e ademais, non só longas, sino que primeiro planificábamos que actividades íbamos poñer e despois buscábamos como íbamos financialas. É dicir, porque nunca a administración nos financiou nin o Concello, nin nada. Entón, diseñábamos a camiseta, vendíamos camisetas. Aí saliu xa desde o primeiro momento o tema de facer obradoiros de baile. Naquela altura, o baile era solo no... Era algo inédito. Non, solo se bailaba, a xente nova solo bailaba cando estaba con unha representación folclórica, non se bailaba así como se ve hoxe, non? É pioneira a mostra de instrumentos de Pardiñas, non só como mostra de instrumentos, sino tamén como esa raíz que se sementou para que o baile saíse dos escenarios e fose máis alá. O sea, en Pardiñas foi onde se empezou a ensinar a xente a bailar por diversión e a botar un puntiño a xente que non sabía. Evidentemente a cousa funcionou moi ben porque ningún ano se deixou de facer ese obradoiro e aí siguen. Nunca din obradoiros tan multitudinarios de xente como os de Pardiñas. E nunca vin obradoiros tan multitudinarios como os de Pardiñas. O Matilda sacuda saia, o Matilda levanta dedo, o Matilda sacuda saia, o Matilda levanta dedo, dame un beijo mariquiña, que eu che darei un abrazo, dame un beijo mariquiña, que eu che darei un abrazo. Ai que vida é a nosa, dar beixiños, dar abrazos. Tamén, evidentemente, é unha mostra de instrumentos tradicionais e aquí non se entende a música sen o baile. O sea, se a xente non bailase, non habería que tocar e non habería instrumentos para facer. Entón, pois, ten que ser unha referencia tanto da música como do baile. Entón, como podería ser unha referencia do baile? Pois, creando eses obradoiros que agora xa se ven no resto de festivais. Para os músicos eu creo que unha cita de referencia, un punto de encontro do oficio e da música tradicional. A mostra non só é unha xuntanza de luthiers, ali pasan moitísimos músicos e esa forma de traballar xuntos os músicos e os luthiers é o que fai que o sector avance, que cada vez os instrumentos sexan mellores, porque os músicos demandan cada vez instrumentos mellores e a súa vez os músicos son mellores cada vez porque tocan mellores instrumentos. Eu non podo entender un músico que estea de espaldas a todo o que hai detrás. Esa é unha relación a dúas bandas na que eu creín sempre, dende que me metín neste mundo, sempre creín que eses dous mundos non podían estar separados, como máis ou menos viñan estando. Quer dizer, tiña moito que ver. O que queríamos facer os músicos novos, digamos, de dignificación do instrumento, da música en sí e tal, era de que os instrumentos tamén cada vez fosen mellor, estuvesen mellor acabados, mellor afinados, tuvesen mellor son e todo eso.
Cando nos empezamos aquí, a situación musical era máis ben penosa, digamos, non? O artesanato, digamos, a lutería, aquí en Galicia estaba como desaparecendo. A gaita, cando eu empecé a construir a gaita, era unha gaita tan rudimentaria. A gaita empezou a mellorar, daimos conta, polo ano 65 ou 75, aí deu un empuxón grande a gaita. E tivemos moita obligación para levar a gaita a súa tonalidade base aqueles grupos que apareceron como grupo folk, acompañado con unha flauta, con unha traveseira, acompañado con violín ou con acordeón. Entonces é cando os artesáns fixemos aquele esfuerzo para levar a gaita a súa tonalidade base. Se Manolito de arriba non me leva, eu quero ainda deixar a gaita no seu punto. E creo que falta moi poquito, porque hoxe en día hai moi bons artesáns. Nun período, digamos, relativamente corto de tempo, non? De ser isto un erial, digamos, pois, hoxe en día, penso que temos unha base moi importante de xente nova, traballando con moito rigor, con moita preparación. Entonces, eu penso que este tipo de mostras, e a de Pardiñas como tal, como se digo, como unha das primeiras, teñen parte de culpa de que a situación, hoxe en día, sexa moitísimo mellor do que era naqueles tempos. A raíz da mostra de Pardiñas, os constructores de instrumentos estánse dándose de alta, profesionalizándose. Ademais, ahora mismo no país, vexo que hai un nivel de construcción de instrumentos moi bon, moi bon. Hoxe, os constructores daqui de Galicia somos un referente en toda Europa na construcción de instrumentos. Naquel momento non o éramos, evidentemente, pero hoxe en día, por suposto que sí. E claro, digamos que foi un camiño longo e tamén complicado, é difícil, pero que eu creo que para estar moi orgulloso de todo o camiño que fixemos non eu, nin nadie en particular, senón como conxunto de constructores de instrumentos. Hai un punto de inflexión cando cambia o goberno na Xunta entre o bipartito, decidir apoiar a mostra, e aí houve un punto de inflexión. Aí fixemos unha infraestructura máis jaimas, con moquetadas, onde podías presentar os instrumentos con outra dignidade. Cada vez viñan máis artesáns, demos un salto aí de vir ao mellor 15, 16, 17 artesáns a 20 a 24, 23, e agora mesmo pois temos un tope de 30 polo costoso que é a infraestructura, non? E hai moitas caras novas. Hai xente que, o ano pasado, houve xente que foi por primeira vez como o Obradoiro recén montado. Eu son Julia Marín Ramírez, son de Cartagena, levo vivindo na Galiza alrededor de 8 anos. Son artesá de instrumentos de percusión tradicional, e a maiores tamén fago accesorios como estoxos, cadernos de partituras, etc. A primeira vez que participei en Pardiñas como artesá foi o ano pasado. Son relativamente nova nesta mostra. Toco a gaita dende vai moitos anos. Sempre estive vencellada a artesanía porque dende pequena sempre me motivou moito, non? Eu estudei Belas Artes en Valencia e aínda que non me especialicei en artesanía porque é outra cousa bastante distinta, sí que aprendín a manexar ferramentas, traballar cos materiais, desenvolverme un pouco no espazo. E bueno, de aí ao final a cousa foi derivando, vin a Galiza a continuar cos meus estudos, que nada tiñan que ver en principio coa artesanía, pero ao final unha cousa levou a outra. Cando cheguei aquí, empecé a aprender a tocar a pandeireta, e cando vin que a min eso me gustaba, quixen o meu propio instrumento.
E no canto de compralo, decidín intentar facelo. E como vin que saiu ben, pois continuei adiante. Nunca tantos artesáns hubo como hoxe, entón o futuro ten boa pinta. Si daquela sendo 12 o futuro foi bon, hoxe habendo 30 que vayan, pero no listado temos 90 e tantos. Xa hai outra xeración diferente a nosa, que está aí traballando moi duro e que está facendo un traballo fantástico, o sea que eu nese aspecto estou moi tranquilo que cando nós xa non estemos, pois haberá outra xente que ven detrás e é do que se trata realmente, non? A tradición é iso, é algo que non se para. Pardiñas é unha familia. Se cada só nos vemos eses días, pero xa somos unha familia. Entón, un pouco, pois, o que queremos é eso, seguir intensificando as nosas relacións. Como cantamos e berramos ali aos 4 ventos, somos un pobo de artistas. En Pardiñas sempre está cheo, o ambiente é totalmente familiar, tes espazo para cantar, para bailar, e ti vas a salir con un chute de enerxía de si non tocas a pandereta vas a querer aprender a tocar a pandereta, si non bailas vas a querer bailar, e iso é Pardiñas un pouco, un guante que te atrapa e que te vai facer volver ao ano seguinte. Para mí o que máis me gusta de Pardiñas é entre as 2 da tarde e as 5 que pechamos. E estamos os artesáns e falamos das nosas cousas. Para min o máis, non sei, o mellor de todo é precisamente a convivencia, non? Agora que os que temos nenos, pois tamén ves como van medrando xuntos, que xa a súa vez teñen relación entre eles, sabes? Somos como unha gran familia e iso é moi difícil de acadar, sabes? O sea que para min é un logro verdadeiramente importante. Tiñamos un horizonte claro e creo que podemos seguir mellorando e ampliando e que a mostra non seña solo da Asociación de Gaiteiros nin de Oli e Xaneco os 5 comisión. É dicir, a mostra xa é patrimonio do país e eu creo que ten que seguir, non?